Xa case está ali, o Butelo. O Rei da Montaña volverá a Fonsagrada o 22 e 23 de febreiro coa celebración da 28ª feira que leva o seu nome. A cita será, como é habitual, fronte ao Concello, nunha carpa de 1.200 metros cadrados que acollerán durante 2 días case 100 expositores de produtos cárnicos e artesanía e onde está previsto que se vendan ao redor de 20.000 kilos de butelo. O Rei da Montaña, como dicía Forges, pois non existe outra cosa. Síguese facendo ben, ali todo o mundo que ven vai ver que temos exposición, pero poden vir todo o ano a comer o butelo, porque o butelo sigue sendo unha cousa que é do porco, que non é as zonas máis nobles que se usan, sigue sendo un dos mellores embutidos. A Deputación Provincial promove esta cita gastronómica que cada ano congrega a miles de persoas, cunha achega económica de máis de 30.000 euros para a súa celebración. E así continuarán. Que non hai prácticamente ningunha festa gastronómica na que a Deputación non teña presencia, porque sabemos que o aspecto culinario e a gastronomía pois son un importantísimo motor económico que arrastra xente, que arrastra investimento e, sobre todo, que nos axuda a pasar unha fin de semana de luxo como vai ser esta do 22 e do 23 de febreiro. Nesta edición tamén entregaránse os galardóns de Butelo de Ouro. Primeiro alcalde da democracia, Antonio López Vidal, e o primeiro director do instituto en Fonsagrada, que foi Álvaro Touzas. Entonces, bueno, pues estas dúas persoas, por unanimidade de todos os grupos políticos do Concello, foron nomeados para que o domingo lles entreguemos diante do presidente da Diputación e de outras autoridades o que é o Butelo de Ouro. O próximo obxectivo a conseguir será que esta feira sexa declarada de interese turístico nacional, non só galega como ata o de agora.